O BNG plantexa unha alternativa de maior autogoberno para Galiza. Nós pensamos que Galiza debe ter a máxima capacidade de decisión e debe ter institucións propias que lle den resposta ás necesidades dos galegos e das galegas. Facemos isto por unha cuestión de identidade, por unha cuestión de responsabilidade, pero, sobre todo, por unha cuestión de convencemento. Estamos convencidos de que, canto máis cerca dos cidadáns, dos seus problemas, estén os centros de decisión, máis eficacia, máis eficiencia e mellor xestión dos recursos públicos se pode levar a cabo. Por iso, neste momento, plantexamos unha reforma do actual modelo de Estado. Non nos vale co actual modelo de Estado que se recolle na actual Constitución. Pedimos que se recolla, que se recoñeza explícitamente o dereito de autodeterminación dos distintos povos que conformamos o Estado español, porque queremos ter esa capacidade de decisión que reclamamos. Queremos un Estado moderno, un Estado donde se eliminen institucións e organismos anacrónicos e absolutamente prescindibles, como é o caso das deputacións provinciais, organismos profundamente caciquís, pero totalmente inoperantes e que non resolven nin contribuyen a resolver ningún dos problemas que ten a cidadanía. Queremos, en definitiva, un Estado no que se supere tamén ese modelo de monarquía parlamentaria e se sustituya por un modelo legitimado pola cidadanía como é o da República Confederal. Trataríase de pôr en marcha un novo modelo de Estado donde Galiza teña a máxima capacidade de autogoberno, teña a máxima capacidade financiera e política para facerse responsable tanto do presente como do futuro dos cidadáns galegos. Trataríase, en definitiva, de que as decisións que afectan en Galicia se tomen en Galiza pensando única e exclusivamente nos galegos e nas galegas. Este é o modelo de Estado que defende o BNG.